A Deputación de Pontevedra anunciou o seu novo plan de reactivación do destino Rías Baixas, valorado en máis de 3,5 millóns de euros. Un plan que busca dar resposta ás necesidades do sector turístico tras a crise do coronavirus. Nos imos a situar en escenario central, donde creemos que a situación é unha recuperación rápida do turismo galego e nacional, a pesar do descenso da demanda, unha recuperación máis lenta a nivel internacional, cunha caída de visitantes. Neste caso, a nivel internacional, calculamos que no 2020 haberá unha caída en torno ao 54% e que no 2021 comenzaríamos a recuperar ese turismo internacional, inda que se presupón unha caída do 22,51%. Este plan será participativo e transversal e estará dividido en 5 eixos principais: financiamento, prevención e seguridade, digitalización e competitividade, fomento da demanda de produtos e servizos turísticos e promoción do destino Rías Baixas. Imos a facer un paquete moi potente de comunicación e comercialización, tanto a nivel galego como a nivel nacional, como en Portugal, cunha campaña de atracción ligada aos mercados de proximidade, centrando Rías Baixas como un destino seguro, un destino de natureza, un destino de cultura, un destino onde a xente poida disfrutar con toda a confianza, porque nós somos un destino sostible. A Deputación de Pontevedra dirixe así este plan a un turismo de proximidade, demostrando que as Rías Baixas é un destino seguro.